hai dous temas de interese na que un non estaba previsto na roda de prensa e que si entrarei e comentarei un pouco, que son os datos que publicaba o Ministerio con respecto ao tema do leite, que é un tema trascendental para o noso país, para Galicia, e o primeiro é o tema da PAC. É dicir, a razón de facer a roda de prensa é porque o pasado luns, este luns, remataba o prazo de presentación de solicitudes e, por lo tanto, contamos con datos, datos de incremento ao número de solicitudes, dos 21.000 solicitantes de toda Galicia, como moi ben decía Javier, máis de 5.000 son de unións agrarias, se presentan, vamos a ser, sin ningún género de duda, a primeira entidade tramitadora das axudas PACs en toda Galicia, máis de 100 personas tramitando, 30 oficinas gestionando PAC en Galicia. O decía Javier, máis de 300.000 recintos, máis de 29.000 DNIs introducidos nas solicitudes. Non parece que sexa o modelo que todos decíamos en canto a simplificación da burocratización que tiñan os produtores e gandeiros en este país. Mais ben, o contrario. Estamos prácticamente no último ano, 27, remata o período PAC 23-27, e a burocratización está encima da mesa, é dicir, a tramitación é bestial e vai a máis. Por qué? Bueno, porque nós non só trasladamos profesionalidade na tramitación das PACs, sino que ademais o facemos no período de tempo completo, é dicir, a partir de agora chegarán os requerimentos, hai entidades que pechan e, por lo tanto, teñen contratado o personal exclusivamente nestes 3 meses e a partir de aquí o resto o vamos a ter que facer as entidades que tramitamos. E, por certo, vamos a ser os primeiros e vamos a tramitar máis que todas as asociacións e organizacións agrarias deste país xuntas. Eses son datos reais, da importancia e do peso da tramitación que temos e da importancia que lle damos. Por lo tanto, isto é, máis que unha tramitación, un verdadeiro encaixe de bolillos. E nunca mellor dito, tramitar PACs é un encaixe de bolillo. Además, nos diferencia outro dato fundamental que xa trasladábamos, e é que o 82% das PACs que tramitamos van ligadas a ecorreximen, é dicir, PACs que levan un complemento e que cando se tramitan fora da nosa organización a media pasa o 71% apenas no noso país. E se abrimos un período, é dicir, non só polo tema da simplificación, é certo que estamos xa discutindo o 28-34, o novo período PAC, non vamos a entrar no 28, non vai a dar tempo, hai discrepancias considerables, pero hai cuestións que para nós son ineludibles, que hai que tratar e trasladar e arranxar daqui a que entre en vigor o novo período PAC. O primeiro é o da burocracia, é dicir, isto non pode seguir así. E máxime cando somos conscientes de que ano a ano vamos a incrementar o número de solicitudes, fruto de que entidades financieras non van a dar e non van a poder asumir a tramitación e fruto de que os gandeiros e agricultores que quedan cada día son máis profesionais e están buscando entidades como unións agrarias que lle tramiten. E nese sentido vamos a incrementar sustancialmente o número de solicitudes nos próximos anos. Que nos preocupa da próxima PAC? Bueno, pois que realmente sexa o que vimos solicitando e debatindo, que os cartos vayan a onde teñen que ir, que son aqueles que viven e traballan no medio rural. E somos conscientes de que hai un tema que neste momento é difícil debatir, pero que temos que abrir, que é o tema dos pensionistas. Os pensións teñen que ser pensións dignas para poder vivir dignamente no rural, daquelas persoas que traballaron durante a súa vida laboral e que unha vez que cesan no traballo, pois lógicamente teñen que cobrar pensións que lle permitan vivir dignamente. E a PAC ten que ir para fijar población no medio rural, para aproveitar e, sobre todo, para generar recursos, é dicir, para que as explotacións sean rentables. As axudas na PAC, e este mensaje o escoitastes moitas veces de unións agrarias, non van dirixidas aos gandeiros e agricultores, van dirixidas aos consumidores para que podan adquirir produtos, alimentos de calidad a uns precios asequibles. E esa é a realidade, para eso son as axudas da PAC, para que se cobren precios dignos, manter rentas e fijar población no medio rural. Evitar o despoblamiento e, sobre todo, evitar situacións como as que, por desgracia, nos tocou vivir neste último verano, o verano pasado, en provincias como Ourense, onde a superficie agraria útil cada vez disminuye máis e iso implica que estos incendios de cuarta generación sigan avanzando e que se leven por diante 17.000 hectáreas. Solo se paran donde hai vida, donde hai población, donde hai rural. E, por lo tanto, neste debate que abrimos, conseguimos un avance significativo, había un recorte potente que anunciaba a propia Comisión, hubo movilizacións, estuvimos en Bruselas, incrementaron o presuposto, é certo, pero nós o que queremos
é que non só chegue o mesmo presuposto que estaban manexando en anos anteriores, sino que non se impoña o que países como Alemanha ou Países Baixos están ponendo en riba da mesa, que é unha reducción presupuestaria, sino que queremos que a filosofía que defende España, Francia e Italia de incremento de presupuesto sea algo fundamental para igualarnos en algo que es la política agraria y que sea realmente común. Por lo tanto, son as cuestións que queremos redefinir, o teito nas axudas e esa redistribución das axudas entre aqueles que viven e que fijan población no medio rural e sobre todo eso, que haxa un reparto igualitario de maior parte. Nós non criticamos que sexa eso así, pero que reivindicamos é que a cornisa, que fundamentalmente o que temos é ganadería, que de unha vez por todas se compense as desigualdades que hai con respecto ao que se cobra na PAC, porque os gandeiros na PAC foron os grandes perjudicados no reparto das axudas. E, como vos decía, no complemento de rentas, que era un tema fundamental a PAC, non se dá entendido nestes momentos, ou non se daría entendido poder sobrevivir sin as axudas da PAC, ou vemos o que está sucedendo en leite. Onte conocíamos os datos do Ministerio de Agricultura, por lo tanto son datos oficiais, non contrastables na página web do Ministerio. O que decíamos, a baixada que se producía no noso país, na media son 6,3 céntimos de baixada con respecto ao mes de marzo, é dicir, de marzo a abril hai unha baixada de 6,3 céntimos en Galicia, pasamos dos 52,40 aos 46,10, o que supón un 12% menos, pero que é máis grave, se sigue incrementando o diferencial con respecto ao resto de comunidades autónomas e con respecto á media de España. Si hasta ahora con respecto a España apenas eran 2 céntimos de diferencia, nestes momentos estamos en 5 céntimos de diferencia con respecto ao Estado español. Sempre cando, claro, quitemos da media a Galicia, que é a parte xusta. É dicir, son 5 céntimos de diferencia de media o que cobra de menos un produtor galego con respecto á media dun produtor no resto de España. Pero se o comparamos con outras comunidades autónomas, co País Vasco estamos en unha diferencia de 10 céntimos, o País Valenciano 9,6, ou con Asturias, que hai 8 céntimos. Os asturianos están cobrando neste momento de media 54 céntimos, 54,5. Por lo tanto, hai ese diferencial, e por primeira vez se produce a baixada donde maior número de produtores hai. A maior baixada de toda España se produce en Galicia, donde maior número de produtores hai, donde se produce máis leite do resto de toda España. E, por certo, a baixada en esta ocasión, a incidencia especial se fai nos produtores con máis de 700.000 kilos, que baixan máis de 6 céntimos, 6,6 céntimos de media na baixada. Que é o que están dicindo? Que cuidado, porque aos produtores, os grandes produtores deste país, se lle inflige un doble castigo. Porque durante estes últimos anos, tanto a industria como a administración estuvo incentivando a incrementar a produción e, por lo tanto, a crecer, e os colle en unha etapa de amortización de inversións que estuveron a facer nestes últimos anos, e, por tanto, van a ver como non só se lles baixa unha media de 6,6, sino que incrementan o endeudamento que tiñan con respecto aos anos anteriores. Por lo tanto, os xoves deste país son os que van a asumir un castigo máis rigurosos, e o que decimos é que temos que rematar de unha vez por todas con esta prerrogativa das industrias, prerrogativa discrecional das industrias de baixada indiscriminada de precios do leite. A media do que vai a percibir de menos un produtor galego con respecto ao que estaba percibindo no mes de abril é de 3.500 euros ao mes. É dicir, son 17 millóns de euros o que van a cobrar os produtores galegos con respecto ao mes pasado de menos. E isto é insostible e, además, é absolutamente impresentable. Sobre todo, cando o mensaje das industrias é permanentemente que nos temos que igualar o que sucede no resto da Unión Europea. E non se preocupan por igualarnos o que sucede no resto de España. Simplemente o que queremos é que nos igualen a media de España. Non é explicable o que está sucedendo. Por lo tanto, vamos a ter un instrumento válido, potente, para corregir esta desigualdad que existe con respecto
o resto do Estado español, que é a comisión de estudio que se vai a poñer en marcha nos vindeiros días no Parlamento Galego e que foi aprobada, refrendada por todos os grupos políticos, incluído o que sustenta o goberno. Por lo tanto, ese ten que ser un punto de inflexión para impedir que se sigan utilizando este tipo de comportamentos de baixadas, donde máis se produce e donde máis produtores hai, porque seguimos desaparecendo o mismo rito de produtores. Desapareceron casi 25 en este mes entre abril e marzo deste ano, e vamos a seguir ese ritmo. Por lo tanto, é insostenible que sigan desaparecendo 300 explotacións. E o que é necesario é que se articulen mecanismos legislativos para modificar. A propia Comisión ten que ser un bo instrumento para que eso suceda e erradicar de unha vez por todas ese diferencial. Queremos saber cal é o resultado das inspeccións que se estuveron facendo nas industrias, que se actúe con todo rigor e, sobre todo, que por parte da Xunta de Galicia se articulen mecanismos para evitar este tipo de comportamentos por parte das industrias e ese diferencial que se sigue, esa autopista que se sigue ensanchando en canto a diferencia de precios entre Galicia e o resto de España.